Viriato presenta vos a colección de punto Outono-Inverno 1995-1996. A hora de mercar en Santiago, pense en Promociones Manusán, fronte ao polígono de Fontiñas. Venta de pisos e locais comerciais. Elixa ben, elixa Promociones Manusán. Teléfono 981 581086. Ás veces 7 homes son unha lexión. Ás veces a violencia é a única forma de facer xustiza. Hai 5 rifles apuntándolle á cabeza. Jules Briner protagoniza o regreso dos 7 magníficos. Esta tarde todo o cine que hai que ver está na televisión de Galicia. Cría que traballabas de pistoleiro para ahora. Deixeino. Por qué? Pola saúde. Señoras e señores, moi bons días, un saúdo moi cordial desde o pabellón municipal da Malata. Estamos a piques de que principie partido correspondente á 11ª xornada da Conferencia Norte da Liga EVA, que vai a enfrontar aos equipos de Clesa Ferrol e CIES Vigo. Dous equipos que arestora están colocados na zona alta da clasificación. CIES quinto con 6 victorias e 4 derrotas, o Clesa sexto con 5 victorias e 5 derrotas. Dai pois a importancia engadida que ten este encontro, posto que estes dous equipos estánse xogando arestora pois o segundo posto na clasificación canto a representación galega se refire. Aí ven o banquiño do conxunto galego do Clesa, que un Clesa que vai formar co dorsal número 4 Lino López. Estáse procedendo ahora precisamente a presentación dos equipos. Estáse presentando o CIES Vigo, polo tanto vamos ca aliñación do conxunto vigués, con número 4 Pelayo Suárez, con número 5 Lowell Owens, un xogador este norteamericano que era dúbida hasta a última hora, posto que sufriu un forte escordamento de nocello. Finalmente está recuperado e poderá xogar. Con número 6 Paco Martín, con número 7 Lucas Rodríguez, con número 8 Juanjo Hernández, con 9 Núñez, con 10 Almeida, con número 11 Magdalena, con número 12 José López, con número 13 Andrés Cadaía, con 14 Omar Fares e con número 15 Maxi García. Nunha cor distinta poden ver vostedes o quinteto titular que vai presentar CIES Vigo neste partido. Un quinteto que vai colocar o adestrador, que ven aí, Miguel Méndez. Por parte do Clesa, Miguel Oureiro terá as súas ordes os seguintes xogadores: o número 4 Lino López, 5 Rafa Fernández, 6 Uso García, 7 Manolo Ayer, 8 Fabián Smith, número 9 Óscar Luaces, número 11 Óscar Covelo, número 12 Pablo Codesido, 13 Carlos Uzal, 14 Carlos Alberto González e 15 José Luis Ferreira, perdón, con número 10 non Rafa Rodríguez, sino José Luis Fernández. O quinteto de Clesa neste partido, formado por Covelo na posición de bases, Ferreira, Manolo Ayer, aleros, Uzal e Fabián Smith nos postes do conxunto ferrolán. Tamén lles podemos adiantar resultados deste mesmo grupo, partidos disputados onte. Canto a representación galega, decir, o Arteixo conseguiu a victoria en Ponferrada, onde venceu por 51 puntos a 69. O Arteixo, que era octavo clasificado con 5 victorias, agora conseguiu a súa sexta onte. Como lles dicía, un gran resultado, mentres ven aí os colexiados do partido, un gran resultado para o equipo que adestra Castro Verde, que está realizándose, en lugar a dúbidas, un moi bo inicio de temporada. Outro partido tamén de conxuntos galegos, non pudo dar a sorpresa o CAB, perdeu en Patronato en Bilbao por 99-83, logo dunha pésima primeira metade na que tan só conseguiu anotar 29 puntos. Tamén hai que salientar a derrota do Breogán de Lugo, do Leite Río Breogán, que perdeu fronte ao Caja Cantabria por 97 puntos a 86. A pesar desto, o conxunto lucense mantén o liderato no grupo por mellor básquet da veraxe co Bilbao Patronato, aínda que arestora os dous equipos están con 9 victorias e 2 derrotas. Tamén onte se xogou outro partido que enfrontou a Espolón e Señorío Zuasti. O Espolón impúxose con toda a comodidade 88-62
o conxunto de Señorío Zuasti en outro partido disputado onte. Atención a este resultado que sí pode ser sorpresa. Ascatuac 80, Baloncesto León 90. Un resultado que evidentemente beneficia os intereses dos equipos galegos, posto que Ascatuac era terceiro clasificado con 7 victorias, 6 ten Vigo. De conseguir hoxe a victoria aquí, Vigo empataría nesa terceira plaza co conxunto de San Sebastián. Aí ven a Miguel Loureiro, que durante tantos anos fora capitán do antigo OAR de Ferrol, adestrador nesta temporada, xa nas anteriores tamén do Clube de Baloncesto Galicia, nova denominación do equipo ferrolán, que patrocina esa firma comercial durante tantos anos ligado ao baloncesto departamental como é Clesa. Minuto e medio para que dé comezo o partido entre Clesa Ferrol e CIES Vigo. Aí ven o adestrador Miguel Méndez dando as últimas instruccións aos seus xogadores. Lembramos quintetos titulares por parte do CIES: Pelayo Suárez, Owens, Paco Martín, Andrés Cadeía, Maxi García. Por parte de Clesa Ferrol: Manolo Ayer, Fabián Smith, Óscar Covelo, Uzal e Ferreira. Os árbitros do partido serán os señores Barbero principal, auxiliar señor Farpón. Como poden apreciar nesa imaxe, non hai moito público no pabillón da Malata. Ainda iso sí, un público realmente incondicional que nunca deixa de apoiar o seu equipo. Decíamos antes, colexiado principal, señor Barbero. No, o colexiado principal é o señor Farpón, que é quen ten aí o balón. Pitará auxiliado por Barbero. Aí ven a Miguel Méndez, o adestrador do conxunto olívico. Os dous quintetos xa ao redor do círculo central. Así pois os 10 protagonistas sobre a pista, os dous colexiados tamén. Aí ven o señor Farpón. E todo pois listo para que dé comezo este partido. Insistimos, 11ª xornada. Atención ao resultado. CIES quinto, Clesa sexto na clasificación. Habrá que volver a saltar os dous norteamericanos, Fabián Smith e Owens. Primeiro balón, primeira posesión pro conxunto do CIES Vigo. Andrés Cadaía. Diante del Fabián Smith, Pelayo Suárez, penetración de Pelayo Suárez, canastra. A primeira canastra do partido para o base do conxunto olívico, Manolo Ayer. Encontrou o camiño Manolo Ayer, hai falta persoal de Maxi García. Defensa individual nos dous equipos nestes primeiros compases de partido. Carlos Uzal, Ferreira, Manolo Ayer. Balón picado, Fabián Smith, con el Cadaía, non entra, rebote controlado por Owens. Atención a contraataque, a canastra, aí está, de Paco Martín. O marcador en 0-4. Covelo, Manolo Ayer, Ferreira, Óscar Covelo con el Paco Martín, Smith. Non conseguiu anotar Smith o rebote para Owens. Atención a velocidade de CIES Vigo. Maxi García, Paco Martín, Suárez, Cadaía, Owens, apoyándose no tabuleiro. Canastra de Owens, 0-6, 2 puntos Pelayo Suárez, 2 Latrell Owens, Paco Martín outros 2. Ferreira, lanzamento convertido agora sí por Covelo. Os dos primeiros puntos de Clesa. Owens,
Pelayo Suárez. Andrés Cadaía de 3. Non entra. Balón que será de fondo de CIES Vigo. Un conxunto olívico que se mostra realmente intratable nos partidos que disputa en propia cancha, non tanto cando xoga a domicilio. Ata o momento nas travesas non perdeu ni un só partido. E aí está Owens anotando o seu punto número 4. A canastra de Covelo foi unha tripla. Por lo tanto, o marcador está en 3-8. Smith, Covelo, Ferreira, Pasos. Está tendo problemas Clesa nestes primeiros minutos para solventar as súas accións ofensivas. Non está encontrando a forma de superar a defensa en asignación do conxunto vigués, mentres que este, pois de momento, conta os seus ataques por canastras. Maxi García, lanzamento, dentro. Os 4 dos 5 xogadores que ten en pista CIES a conseguir un canastra tan só errou nun intento de 3 Andrés Cadaía é o único xogador que ten o casilleiro en 0. Intentou no de 3 Ferreira, non entrou. Aí está a velocidade novamente de CIES Vigo. Pelayo Suárez gaña a liña de fondo, balón atrás, non anota Maxi García, pero el mismo recupera balón en rebote ofensivo. Owens, hai falta de Uzal, a primeira. Aí están vendo a repetición. Perfecto movimiento de pés do norteamericano. A falta de Carlos Uzal. Paco Martín. Owens. Apoyándose en tabla dentro. 6 puntos Owens. 3-12. Está rompendo partido CIES nestes primeiros compases. Intentando agora sí, Manolo Aller con esa tripla rompe a zona do conxunto vigués. O marcador a 6-12. Paco Martín. Doblou o balón ben para Maxi García. Sin embargo, este non puido controlar, tocou un xogador de Clesa, balón de fondo. 9 segundos de posesión para CIES. Maxi García con problemas para sacar. Pelayo Suárez, lanzamento, non entra. Rebote Fabián Smith. Ferreira buscou o carril do centro, que mal. Agora Ferreira en esa acción, rebote Maxi García. Pelayo Suárez que se para. Iniciará ataque estático CIES. Owens. Paco Martín. Cadaía en poste medio. Hay falta de Uzal, la segunda. Cadaía. Paco Martín. Andrés Cadaía, quere en poste medio novamente o norteamericano. Ve máis claro o pase perfecto a Maxi García, non aproveita este. Owens dentro. 8 puntos Owens. 2-14 do seu equipo, 6-14. Favorable a CIES Vigo. Manolo Aller. Ferreira picando o balón a Uzal. Reverso deste non entra. Pelayo Suárez ia a facer pasos. Tuvo que deixar o balón atrás. Recuperou Fabián Smith. Ferreira, Aller, canastra de Manolo Aller.
Pelayo Suárez, buscando aí a Paco Martín, Andrés Cadaía. Lanzamento de Cadaía dentro, os seus 2 primeiros puntos. Ahora hai falta de Maxi García, a segunda. Saca Manolo Ayer de banda. Smith, Manolo Ayer de 3. Non entra, rebote Owens. Maxi García, balón longo, cortado por Manolo Ayer. Aí está ahora a velocidade do escolta de Clesa. Ese lanzamento de 3, a tripla. Convertida por Covelo, a súa segunda tripla, a terceira do seu equipo. Marcador 11-16. Maxi García, Owens, Paco Martín, Cadaía, balón en poste medio para Owens, botou o balón no pé, vamos a ver o contraataque, aí está Ferreira picando o balón, Covelo, contraataque culminado por Covelo, que con 8 puntos é o máximo anotador do seu equipo, tamén do partido, empatado con Owens. Cadaía, Pelayo Suárez, Martín, Cadaía, Paco Martín, Owens, en poste medio donde lle gusta recibir, a falta de Ferreira. Primeiro troco do partido vai entrar co número 14 Carlos Alberto González sustituindo a Carlos Suzal. Aí ve a Carlos Alberto González, un pivo de 20 anos e 2 metros. Mentre Owens encerra o seu primeiro tiro libre. Si anota o segundo. Ferreira, Covelo. Vaya tapón impresionante o que se acaba de colocar na zona de Vigo. De todos os xeitos recuperou o balón o Clesa, errou no lanzamento, rebote que non puderon ver, capturado por Owens, e a posibilidade de ampliar diferencia no marcador para CIES Vigo. Domina 13-17, sempre o control do partido foi pro conxunto vigués. Sacará de fondo CIES Vigo, vai no facer Maxi García. Pelayo Suárez, Owens. Cadaía. Hai falta persoal de Carlos Alberto González. A cuarta falta de equipo de Clesa. Leva dúas CIES, as dúas de Maxi García, cometidas no minuto 1 e no minuto 6. Cadaía, Pelayo Suárez. Cambiou o balón de man perfectamente para evitar a intimidación do norteamericano Fabian Smith, pero non conseguiu anotar. Pelayo Suárez, aí está Manolo Ayer. Lanzamento que non entra, rebote Owens. Saca para Maxi García. Paco Martín. Canastra de CIES, conseguida por Owens. Manolo Ayer. Hay falta persoal de Pelayo Suárez. Non conseguiu anotar Manolo Ayer. Vai dispoñer de 2 tiros libres.
Anotado los 2 tiros libres, 15-19. Estreitóse esa diferencia que chegara a ser de 9 puntos favorable o conxunto vigués. Agora a diferencia en 4 puntos. Pelayo Suárez picando balón. Andrés Cadaía. Aí falta persoal cometida por Carlos Alberto González. Balón a banda. Será balón de fondo. Aí está vendo a repetición. Xa está Owens na posesión de Cies, buscando a Pelayo Suárez. Andrés Cadaía. Owens, tabla dentro. 13 puntos e aquí ninguén é capaz de parar o norteamericano, que está collando un excelente partido. Que diferencia do xogo de Owens deste encontro, outro que a Televisión de Galicia transmitira desde Arteixo e que rematará coa expulsión do norteamericano. Eso vale. A canastra de Fabian Smith son os seus 2 primeiros puntos no minuto 10. Pelayo Suárez, lanzamento, non entra, rebote controlado por Carlos Alberto González. Fabian Smith machacou ao contrario. Aí está a canastra do norteamericano. Klesa, que se coloca a tan só 2 puntos de diferencia. Owens non entra, rebote Smith, Ferreira. Tempo morto de Miguel Méndez, que se podría haber producido ahora, pero ese balón de Ferreira saíuse literalmente do aro contrario. E aí temos iniciando o ataque estático Klesa. Pulgar indica Óscar Covelo. Manolo Aller. Lanzamento de Manolo dentro. A 9:28 para a conclusión desta primeira metade, co marcador de 21-21. Primeiro tempo morto de Cies Vigo, porque a verdade é que logo dun inicio realmente espectacular, coincidindo, pois a verdade, con un xogo bastante espeso por parte de Klesa Ferrol, que non sabía solucionar as súas accións ofensivas, pois o equipo departamental reaccionou perfectamente. Volvemos a cambiar él, ¿eh? De acuerdo, habláis vosotros y cambiamos. Estar atento a la defensa, estar atentos cuando ponemos todo. Seguimos corriendo, yo creo que es la única posibilidad. Presionan un poco más al base. De acuerdo, no lo dejes jugar tanto. Venga, tío, Carlos, venga, es fuerte. Venga, tío, Carlos. Bueno, aí escoitaron as instruccións de Miguel Oureiro. Manda presionar un pouco máis o base de Cies Vigo, mentres que as solucións ofensivas pasan nestes momentos por correr un pouco máis, tratar de asegurar rebote defensivo e que Klesa desplegue o xogo que fora a bandeira deste equipo durante moitos anos. O contraataque, hai falta persoal de Manolo Aller. Está na liña de tiros Maxi García. Anotou tan só o primeiro lanzamento. Rebote Fabian Smith. Ferreira, que era pura la acción individual, saca balón atrás para Smith. Aller. Lanzamento de Aller non entra. El mesmo captura rebote ofensivo. Aí, agora canastra de Fabian Smith.
a súa terceira canastra. 23-22, primeira vantaxe no marcador para Clesa. Cadaía que captura o propio rebote. Hai falta persoal de Carlos Alberto González, a terceira. Troco en Cies Vigo, sentouse Maxi García, entrou na súa sustitución co dorsal número 11, Miguel Magdalena. Mentres tanto, Andrés Cadaía desaproveita o primeiro tiro libre. Uzal tamén está preparado para volver a pista. Si anota Cadaía o seu punto número 3. Covelo. Smith. González consigue a súa primeira canastra, 25-23. Unha acción que ven aí repetida, xa está o balón en campo de ataque de Cies. Owens. Opta pola acción individual, quería meter balón e conseguiu non meter a Andrés Cadaía, este que non consigue recollelo, vaise de fondo, sacará Clesa e aí ven a Uzal voltando a pista, sustituindo a González, que se vai ao banco con 3 faltas e 2 puntos na súa conta. Covelo cruza ahora a campo de ataque. Defensa individual, está alternando as defensas Miguel Méndez. Ahora defensa individual no conxunto olímpico. 9 segundos de posesión para Clesa, hai falta persoal. A primeira de Cadaía. Cuarta falta persoal de equipo. Por lo tanto, ainda non haberá tiros. Si está xa en bonus o conxunto de Ferrol, cometeu 7 faltas, tiraránse todas as que cometa a partir de ahora. Uzal, Manolo Ayer, amaga de 3, saca fora, 18 segundos de posesión, liouse en exceso. Ese ataque de Clesa, rematou perdendo o balón. Magdalena, Pedallo Suárez, Cadaía de 3, non entra, rebote Uzal. Covelo. Ferreira. Quitou o balón Owens a Smith. Magdalena. Owens. Martín. Suárez. Está defendendo este ataque en zona o equipo de Ferrol, que intentaba romper esa zona 3-2 cunha tripla. O equipo de Vigo non o conseguiu. Manolo Ayer no contraataque, canastra de Manolo Ayer, 27-23. Preparado para sair Juanjo Hernández cando a mesa o considera oportuno, supoñemos que substituindo a un desafortunado xe Andrés Cadaía, cando menos nestes comenzos de partido. Aí ven a zona de Clesa, 2-3. Lanzamento de Owens, toca Cadaía, non entra. Balón para Clesa. Hai tempo morto. Cando o marcador sinala 27-23 nesta recta final da primeira metade. Busca el pase por la línea de fondo cuando la tenga, siempre. Aunque no la vayas a recibir, solamente para fijar al defensor, ¿vale? Pero vete siempre por ahí. Mirar a Juan, tío. Dividimos, soltamos. Y hay que tirar y hay que jugar. Hay que tirarse, hostia. Hemos hecho un tiro exterior en 10 minutos que llevamos jugando, ¿vale? Más trabajo atrás, venga ya. Venga, tío. Venga, va,
indicacións de Miguel Méndez eran claras. Dividir e pasar para atacar esa zona que está facendo Clesa nos últimos minutos. Buscar o tiro exterior ata o momento tan só. Intentou o lanzamento Andrés Cadeia en 2 ocasións de 3 puntos. Despois unha canastra de Pelayo Suárez. Ese o escaso bagaxe no lanzamento exterior que ata o momento ten Cies Vigo. E traballar máis atrás. De momento, o traballo non ben realizado porque hai falta persoal de Magdalena. Anotó Manolo Ayer os 2 tiros, 29-23. Vamos a ver como ataca agora a zona de Clesa Vigo, pois con pasos, segundo o árbitro Barbero, con pasos de Owens, protestados por Miguel Méndez. Vamos a entrar nos 5 últimos minutos da primeira metade. Ferreira, o marcador mantense 29-23, 6 puntos arriba Clesa Ferrol. Covelo, Ferreira, Manolo Ayer, lanzamento de Ayer dentro. Está Manolo Ayer xa en 15 puntos, máximo anotador do partido. 31-23. Magdalena. Paco Martín. Magdalena de 3. Non entra. Rebote Uzal. Covelo. Canastra de Óscar Covelo. 10 puntos. Vai volver a entrar Andrés Cadaía. 33-23. Está rompendo o partido Clesa gracias a esa zona que se atragantou. E de que xeito así es? Paco Martín Owens non entra. O rebote controlado por Juanjo Hernández. Hai falta persoal. A falta de Fabian Smith. Pois entrou Miguel Méndez a Owens. Entrou Andrés Cadaía. Vai xogar Vigo sin estranxeiro estes últimos 4 minutos, ou cando menos parte deles. De momento errou o primeiro tiro libre Juanjo Hernández. Aí están vendo Owens. Tamén erra segundo lanzamento, rebote Smith. Covelo. Ferreira non entra. Rebote controlado por Paco Martín. Meteu a man Smith de todos os xeitos. Recupera o balón Juanjo Hernández. Pasou xa a campo de ataque. Cadaía. Canastra convertida por Juanjo Hernández. (33-25). Manolo Ayer. 10 segundos de posesión para Clesa. Covelo de 3, non entra. Rebote controlado por Hernández. Pelayo Suárez. Falta en ataque. A segunda falta de Pelayo Suárez. Aí ven a repetición. Protestada esa decisión por os xogadores de Cies. Estimaban que Ferreira corrixera a súa posición cando xa iniciara o movimento Pelayo Suárez. Non entenderon así os colexiados señores Farpón e Barbero. Sinalaronlle o base de Cies a segunda falta. E ven a Miguel Oureiro co seu axudante Moncho López. O balón xa en movimento. 3:19 para a conclusión da primeira metade. 33-25. Dominio no marcador de Clesa.
Hay falta personal de Hernández. Va a poner el balón en movimiento de fondo Ferreira. Uzal. Covelo. Ferreira. Smith. Hay canastra de Uzal. ...35-25... mantiene esos 10 puntos de diferencia favorables a Clesa. Hay falta personal de Covelo. A primeira. Está realizando Vigo en determinadas fases do partido unha defensa de 4 en zona. Un xogador individual na marca de Manolo Aller. Hai que lembrar Manolo Aller con 15 puntos, máximo anotador do encontro. Alterna esa defensa de Caixa Jung con individual Miguel Méndez. Mentres vimos a Cadaía que anotó os 2 tiros libres, 5 puntos Andrés Cadaía, 27 o seu equipo, 35 Clesa, 2,5 para a conclusión da primeira metade. Aí ven agora a Smith gañando liña de fondo e anotando o seu punto número 8. Semellamos se levar un golpe Juanjo Hernández. Ya está totalmente recuperado. Paco Martín. Magdalena, Paco Martín. Hernández, Pelayo Suárez. Andrés Cadaía. Tocó Manolo Aller, 15 segundos de posesión. Y restan a FIES Vigo. Pelayo amagó o lanzamento, eludió o norteamericano, non conseguiu anotar. Tapón de Smith a Andrés Cadaía. Balón de fondo favorable a CIES. Paco Martín, Pelayo Suárez, Hernández. Recupera Clesa, vamos a ver Uzal, va a campo de ataque, para Uzal, Manolo Aller. Canastra de Manolo Aller, 17 puntos, 39-27 nos 2 últimos minutos da primeira metade. Parcial de 18-6 nos 9 últimos minutos, desde que Clesa se colocou en zona. Hai canastra de Hernández. Manolo Aller non consigue anotar. Vamos a ver ese balón. Finalmente será de banda para Clesa. Ferreira. Smith. Saiuse ese balón el mesmo no rebote. Falta de Cadaía, segunda. Ahí están viendo a repetición de ese balón que se ha ido a Fabian Smith, como una loita por ese rebote. Andrés Cadaía comete falta. Anota Smith primeiro tiro libre. 40-29. Tamén anota segundo tiro, seu punto número 10. 41-29.
Volven os 12 puntos de diferencia favorables a Clesa. Magdalena, Cadaí a liña de fondo. Gañouna perfectamente, recibe tapón novamente do norteamericano. Protexe agora ben no segundo esforzo Cadaí. Consigue anotar 41-31. Canastra de Uzal. O seu punto número 4. Aí ven o tempo que resta para a conclusión desta primeira metade. 43-31. Favorables a Clesa. Hernández. Hai canastra. Un ataque pique de Miguel Loureiro desde a banda. 43-33. 7 segundos, 6. Falta persoal de Paco Martín. A primeira. Anotou Óscar Covelo o primeiro tiro. Non entra o segundo, hai que repetir. Se anota agora segundo tiro, 12 puntos Covelo, 5 segundos vai dispoñer. Pues vamos a ver quen. Vaya golpe se acaba de levar Manolo Aller no centro do campo. Tremendo encontronazo con Paco Martín, que quedou tamén, está noutra zona do campo recibindo as asistencias. Recupérase Paco Martín. Haberá que ver Manolo Aller porque o golpe foi tremendo. Está aí atendido por Bermúdez, por Ángel Bermúdez, trainer de Clesa. Agardemos que non sexa nada porque a verdade é que o impacto foi fortísimo. Aí están vendo a repetición como impacta co codo. Aí o ven, o codo de Paco Martín en todo o rostro de Manolo Aller. A verdade é que foi un golpe tremendo. Mentres todos os xogadores se retiran ao túnel de vestuarios, Manolo Aller continúa atendido polos médicos do clube José Pérez Vila e Carlos Braje. O trainer Rogelio Bermúdez. Finalmente se retira Manolo Aller. A volta da desconexión que agora vamos realizar pro adianto informativo e para uns minutos de publicidade. Ou seña, minutos antes de que de comeza a segunda metade, tentaremos comentarlles en que quedou este último incidente do partido. Agardemos que Manolo Aller se poda recuperar e poda disputar os 20 minutos que restan para a conclusión do partido. No descanso, señores, Clesa 45, CIES 33. Isto é todo de momento desde o pabellón da Malata de Ferrol. Volveremos dentro duns minutos. Saúdos, señoras e señores. Estamos neste tempo de información, neste adianto de noticias, preparando toda a información que imos desenvolver a partir das 2:30 no telexornal do mediodía. Son as 13 horas e 13 minutos. E hai que falar, como non, desa xornada electoral en Cataluña que se desenvolve con normalidade. As 7.306 mesas electorais distribuídas por todo o territorio catalán constituíronse sen incidentes. As urnas comezaron a recibir os primeiros votos dos máis de 5 millóns de cataláns convocados a elixiren os seus representantes no Parlamento Autónomo.
Todos os líderes políticos dos principais partidos que se presentan a estas eleccións depositaron o seu voto a primeiras horas da mañá. Nas súas primeiras declaracións coincidiron en solicitar a participación da cidadanía no proceso electoral e expresaron a confianza en alcanzar bons resultados para as súas formacións políticas. Segundo fontes do Concello de Barcelona, un 15,2% dos barceloneses con dereito a voto acudiron ás urnas antes das 12 desta mañá, unha participación semellante á das eleccións autonómicas de 1992. Arredor das 11:30 da noite, a Generalitat dará a coñecer os resultados despois do escrutinio do 90% dos votos, e a Televisión de Galicia terá dous informativos especiais, un ás 8 da tarde, un adianto sobre esta votación, e logo ás 12 da noite un especial eleccións catalanas de 15 minutos. Falamos agora deses barcos con base na península do Morrazo que están a ser os primeiros en saír cara aos caladoiros de Marrocos. Onte fixéronse ao mar un par deles desde o porto de Vigo, outros dous desde os de Marín. Tamén parece que hoxe sairá algún, aínda que realmente o grosso da frota galega espera o principio desta semana que ven para saír cara a Marrocos. En Vigo, tanto no Peirao de Bouzas como en Orellamar, os barcos están sendo abastecidos de víveres para iniciar a que vai ser a primeira marea desde que a Unión Europea e Marrocos asinaron o Tratado de Pesca. Atrás quedan as perdas económicas 7 meses de arrastre. Agora hai presa por empezar a actividade pesqueira. Por esta razón, algúns barcos están saindo sen as licencias regulamentarias para gañar tempo e esperan que estean listas as licencias cando cheguen ás Illas Canarias. A máis, ali teñen que esperar os mariñeiros marroquís que, segundo establece o tratado, teñen que se incorporar aos barcos con toda a tripulación. Tamén no Telexornal do Mediodía informaremos desa potente bomba que destruiu a embaixada exipcia en Islamabad, a capital de Pakistán, e causou a morte de ao menos 13 persoas e feriu de gravidade a outras 60. Do atentado responsabilizouse un grupo integrista exipcio. O explosivo colocado nos baixos do edificio estourou esta mañá cando todos os empregados estaban no seu lugar de traballo. A onda expansiva destruiu todo o inmoble e matou, como dicimos, ao menos a unhas 13 persoas. Do atentado responsabilizouse en Exipto a Llamá Islámica, unha organización integrista islámica autora da maior parte dos atentados que se cometen en Exipto. Esta organización pretende desde 1992 derrocar o réxime de Mubarak e instaurar un réxime islámico. Este grupo é tamén responsable do fallido intento de asasinar o presidente exipcio Hosni Mubarak en xuño pasado en Addis Abeba. Como saben vostedes, Protección Civil en Galicia xa cancelou ese estado de alerta que mantiña para esta fin de semana ante a posibilidade de fortes chuvias en Galicia. As condicións meteorolóxicas son mellores das previstas e por hoxe agárdanse ceos anubados con chuvias febles. As temperaturas mantéñense agradables para esta época do ano, se ben certo é que a humidade vai ser moi alta. Pero escoitemos a Santiago Pemán. Para as próximas horas os ceos estarán nubosos con intervalos moi nubosos, con precipitacións espalladas. Os ventos de componente suroeste frouxos, moderados en algún momento en toda a faixa costeira atlántica, e as temperaturas seguirán agradables. Eses ventos de componente sur sempre teñen moita humedad, pero fan que as temperaturas sexan incluso un pouco altas para estas épocas do ano. Son xa as 13:18 minutos, cumplimos o noso tempo de información polo de agora, pero volveremos ás 2:30 con toda a información deste domingo 19 de novembro. Ata entón, sigan disfrutando dese partido de baloncesto con Ovidio González. Boas tardes. Mi mujer acaba de dar a luz y todavía está en la clínica. Ayer estaba cocinando con mi hijo, los dos solos. Mejor dicho, estábamos intentando preparar algo para cenar. Me entró un dolor de cabeza. Por suerte, a mi aspirina me funciona. Me tomé una y, bueno, cenamos de maravilla. Por cierto, ha sido niño. Aspirina con ácido acetil salicílico. De Bayer. Este anuncio es de un medicamento. Lea detenidamente las instrucciones de uso. En caso de duda, consulte con su farmacéutico. Todos los domingos, Caixa Ourense vailles obsequiar os mitos.
as reliquias sagradas, as xoias da nosa arte, a historia en pedra da nosa catedral, co seu exemplar de la región. Expo Telecom, quinto Salón Internacional das Telecomunicacións. Todas as solucións en equipamentos e servicios de comunicación e multimedia para as empresas presentadas por máis de 100 marcas mundiais. Visite Exponor, porque na Expo Telecom o futuro está aí. Aire, tierra, agua, fuego. ¿Cuándo fue la última vez que sentiste la fuerza de los elementos? Bosch Elements. Fototiendas es la primera marca gallega en servicios fotográficos y estamos de aniversario. Por eso hasta el 20 de diciembre las segundas copias 10×15 Kodak por solo 19 pesetas IVA incluido. Revele en Fototiendas y gane siempre. Fototiendas. Isto nunca volverá a ocurrir. Avanti ofrécelle produtos de alto rendemento moito máis ecolóxicos. Exixa sempre Gasoil 2000. Use os nosos lubricantes e solicita a tarxeta Avanticar. Esperámosles cun novo mundo en servicio. Entre con Avanti no futuro. Ante un embarazo no deseado, una joven estudiante lucha para que nadie le imponga el aborto. Querido Nadie, un bestseller para leer de un tirón por 645 pesetas, solo este mes. Viriato presenta a vosa colección de punto Outono-Inverno 1995-1996. A hora de mercar en Santiago, pense en Promociones Manusán, fronte ao polígono de Fontiñas. Venta de pisos e locais comerciais. Elixa ben, elixa Promociones Manusán. Teléfono 981 581086. As protagonistas da tarde do domingo vanse las músicas. A coral A La Pela, a banda de gaitas Xingra e a banda de música de Sober soarán con música propia. Esta tarde todo o que hai que ver e escoitar está na Televisión de Galicia. Señores, novamente un saúdo moi cordial desde o pabellón da Malata. Estamos no descanso do partido entre Clesa, Ferrol e CIES Vigo, 45-33. Pero antes de hablar do partido moi rapidamente con Miguel Oureiro. Miguel, podes nos decir que lle pasou concretamente a Manolo ayer, que todos nos quedamos un pouco asustados do tremendo encontronazo que tuvo no final do partido? Bueno, pues es posible que tenga el pómulo hundido y ahora lo vamos a llevar al hospital para ya tratarlo definitivamente, ¿no? Bueno, parece a priori grave, ausencia de xogador pode ser además por varios partidos, ¿no? Sí, yo creo que mes y medio, si tiene fractura, pues será, ¿no? Bueno, vamos a deixar isto un pouco ao marxe, esperemos a pronta recuperación de Manolo ayer. Centrándonos no partido, o teu equipo empezou un pouco renqueante, sin ver moitas solucións ofensivas, pero a zona foi como unha salvación, non? Atragantouse a CIES e iso vos valeu para irvos de arriba. Sí, nosotros nos basamos siempre en nuestro juego defensivo, no hemos estado finos en uno contra uno, nos han metido muchas canastas, entonces en ataque no teníamos seguridad, ¿no? Entonces hemos cambiado a una zona, las cosas nos han salido mejor y espero que nos sigan saliendo igual. Bueno, pues dejamos logo que va a empezar o partido. Estas eran as expresións de Miguel Oureiro. Un minuto para o comezo desta segunda metade. Bueno, pois mentres ven aí unha serie de accións repetidas, hai que destacar a noticia que lle dábamos antes, que lles daba o adestrador de Clesa, Manolo ayer coa súa lesión, que foi trasladado a un hospital para ver o alcance da mesma.
pero de momento o pómulo fundido, eso pode ter no dique seco ao redor dun mes ou mes e medio. Agardemos a pronta recuperación do capitán de Clesa Ferrol, desa institución que é xa do baloncesto galego, Manolo Aller. Vai iniciarse esta segunda metade, lembramos no descanso 45-33. E os quintetos en pista por parte de CIES Vigo. Está Paco Martín, Pelayo Suárez, Owens, Maxi García, Andrés Cadaía, polo tanto quinteto que fora titular por parte de Clesa Ferrol. Aí está Covelo co primeiro balón para o seu equipo nesta segunda metade. Tamén está Ferreira, está o norteamericano Fabian Smith, que recibe en poste medio. A finta de Smith sacando para Carlos Uzal, que xunto come que tiña antes o balón, concretamente Codesido, compoña o quinteto titular de Clesa Ferrol neste encontro. Así pois, o único troco con respecto aos 10 homes, os 10 protagonistas que principiaron o encontro, a entrada de Pablo Codesido sustituindo o lesionado Manolo Aller. Mantén Clesa Ferrol o dispositivo zonal 2-3, que tan bolle resultado lle dera na primeira metade. Vamos a ver si é capaz CIES de buscar solucións ofensivas que lle permitan romper ese entramado. De momento, aí está Owens conseguindo o seu punto número 15. 45-35, outra das incógnitas que haberá que desvelar nesta segunda metade, como vai a superar Clesa o feito de perder o seu mellor anotador, 17 puntos Manolo Aller na primeira metade. Smith. Atención a Smith, que se puede mancar nun nocello. De momento, aí está Vigo xogando 5 atacantes contra 4 defensores, o que aproveita Andrés Cadaía para anotar o seu punto número 9. Aí ven renqueando a Fabian Smith, incorporado xa no ataque. Ferreira. Defendendo tamén zona 2-3 CIES nestes primeiros compases. Uzal non anota, recupera Covelo. Uzal perde balón. Contraataque de CIES, parouse Cadaía, balón a Pelayo Suárez. Cadaía. Paco Martín, Pelayo Suárez, movendo a zona e conseguindo sacar a primeira falta de Codesido. Ainda non conseguiu anotar ni un só punto Clesa nesta segunda metade. Atención ao tiro de tres, a tripla convertida por Pelayo Suárez. Pelayo Suárez anotara a primeira canastra do partido, coa primeira vantaxe de CIES, 0-2, e esta é a súa segunda canastra. 45-40. Lanzamento de Smith dentro. Dos primeiros puntos de Clesa na segunda parte. Paco Martín. Suárez. Maxi García. Pasos. Ahí está Covelo buscando a Ferreira. Nuevamente Covelo de tres. Non vai entrar ese tiro ás mans directamente de Owens. Atención a velocidade de Vigo. Paco Martín, Andrés Cadaía pola calle a dereita. Lanzamento non entra, tampouco segundo esforzo de Owens. Balón Ferreira. Covelo. Codesido. Smith. Balón para Uzal, tampouco anota. Owens. Está tendo moitos problemas Clesa, levan 4 minutos, 2 puntos.
De eso, de momento, non tira proveito Vigo, que chega a 7 no marcador, 47-40. A verdade que están os dos bastante espesos de ideas nestes comenzos de segunda metade. Maxi García non entra, rebote codesido, a velocidade de Ferrol semella a súa única arma nesta segunda metade. Smith asistindo Ouzal, non controla, anota Smith. De momento Smith asumindo protagonismo ofensivo no seu equipo. Logo da ausencia de Manolo ayer, dúas canastras Clesa na segunda parte, as dúas do norteamericano. Cadaía, falta de Smith. A segunda. Saca Maxi García, Andrés Cadaía. Pelayo Suárez. Paco Martín. Maxi García, Owens. Lanzamiento de Owens, Sáez de dentro, rebote codesido. Covelo, hay falta. A falta de... concretamente de Paco Martín, a segunda falta. Ouzal. Falta de Andrés Cadaía. A terceira. Non está moi conforme, que hai pregunta que por qué a falta. ...49-40... a diferencia de 9 puntos, sempre favorable a Clesa desde que se puxera por diante no marcador no minuto 12 da primeira metade. Agora a falta de Ferreira. A segunda falta, a verdade que o partido fora bo nos primeiros 20 minutos, pero perdeu moitísimo nestes 6 que levamos disputados de segunda metade. Cadaía, Pelayo Suárez, Maxi García, Pelayo, Owens, Paco Martín encontrou un camiño, quería asistir aí a Maxi García. 6 segundos, esgota posesión Vigo. Aí balón de banda para Cies. O reloxo vais a 30. Protestan desde o banco de Ferrol que non debería haber 30 segundos, posto que estiman que non chegou a haber posesión de balón. Pero a mesa e os colexiados entenden que sí. Maxi García, Pelayo Suárez, Paco Martín, Owens, Martín Cadaía. Sigue sin haber tiro exterior, así é moi difícil romper a zona de Clesa. Codesido, Smith, canastra de Smith. 16 puntos Smith, todos os que anotou o seu equipo nestes 6 minutos e 15 segundos que levamos da segunda metade. Pelayo Suárez. Hai falta. Aí ven o señor Barbero indicando a falta a Codesido, a segunda falta. Cuarta de Clesa na segunda metade. Balón de fondo para Cies, Cadaía, Paco Martín, Pelayo Suárez. Robou o balón Codesido. Contraataque novamente de Clesa. Hai falta sobre Ferreira, tempo morto. Tempo morto solicitado por Cies. Haberá 2 tiros para Ferreira, pero antes o tempo morto. A falta foi a terceira de Pelayo Suárez.
O parcial nesta segunda metade, a verdade que é bastante pobre. Un parcial de 6-5. Fabia, Sarri, Ferretti, Comovelo. Es igual, distintas posiciones. Balón, si hay sobrecarga, ya estamos aquí. Si hay sobrecarga por este lado, Scoles que sube. No te vayas de la posición, hasta que no te venga el relevo. Que te corta, que corte los box por delante. De acuerdo, por delante. En este corte. Hay que hablarlos de abajo siempre, tío. Sale, y cógese que coge, hasta el medio. De acuerdo, hasta arriba de todo. De acuerdo. Bueno, habrá que ver que froito dan esas variacións defensivas que vai facer Miguel Loureiro nos axustes da zona. A verdade é que estaba dando un resultado espléndido a Ferrol, posto que, como lles decía, en 7 minutos tan só conseguiu anotar o conxunto Ferrolán 6 puntos, pero que Vigo anotou tan só 5. De momento, probablemente, o que máis axuste necesita seña o ataque dos dous equipos, porque está sendo realmente pobre. Se anota Ferreira, segundo tiro, o seu primeiro punto no partido. Non houve troco en ningún dos dos equipos no tempo morto. Pelayo Suárez, Owens, ahora sí. Consigue anotar Owens o seu punto número 17. 52-42. Ferreira polo chan, balón picado aí ao Zal. Covelo. Smith, non entra, rebote Owens. Paco Martín. Maxi García para Paco Martín novamente, Maxi García. Cadaía, Pelayo Suárez, lanzamento de Suárez, non entra, rebote Owens, canastra. Xa se foi aos 19 puntos o norteamericano de C.S. Owens. 52-44. Smith. Lanzamento de Smith, non entra, rebote Cadaía. Paco Martín buscando en contra Pelayo Suárez. Balón picado Owens, non entra, rebote Smith. Smith que lle pide falta a Farpón na acción anterior de Clesa. Ferreira. Codesido, non entra. Balón Paco Martín, 52-44. Machacó Owens, vale a canastra. Haberá un adicional. Haberá falta adicional, posto que houve falta de Codesido, a súa terceira falta. Anota o tiro adicional, rebote Smith. 52-46, a diferencia en 6 puntos. Ferreira. Smith. Covelo. Uzal. Non entra, rebote Cadaía. Busca a Paco Martín. Atención a Vigo, que pase Niño vaise colocando no partido. Hai pasos do norteamericano. E tempo morto que solicita Miguel Loureiro no minuto 9 co marcador de 52-46. A verdade é que des que reaxustou a súa defensa en 2 minutos o parcial foi de 1-6 favorable a Cies, que lle sirve para colocarse a tan só 6 puntos de diferencia.
Bueno, as indicacións de Miguel Méndez ao seu norteamericano. Pide ao seu equipo que ataque a zona. A verdade é que non están inquietando moito a Clesa. E tan só o norteamericano Owens con 8 puntos nesta segunda metade. Está dando algo de traballo a Clesa, pero a verdade é que desde o perímetro Cies non está atacando para nada esa zona de Clesa Ferrol, que aí está movendo o balón por medio de Codesido. Ferreira. Uzal. Ferreira. 5 segundos de posesión, lanzamento de Ferreira dentro. A súa primeira canastra en xogo para un total de 3 puntos. Anotar antes un tiro libre. 54-46. 10 e medio para a conclusión do partido. Lanzamento de 3 de Owens. Toca a rede nun aro. Balón de fondo. Favorable a Clesa. Covelo. Codesido. Ferreira. Codesido. Covelo de 2, non entra, rebote Cadaía. Pelayo Suárez, párase, apóyase en tabla, non entra. Rebote para Carlos Alberto González, que entrou no tempo morto, sustituindo a Fabian Smith. 54-46. Ferreira. Uzal non entra. Rebote Pelayo Suárez. Owens. Apoyándose en tabla, tampoco anota ahora. Balón Cies. Sacará de fondo Maxi García, xa o fixo. Pelayo Suárez, Maxi García, Pelayo Suárez, Cadaía. Quería asistir a Maxi García, non chegou o balón. Codesido, Ferreira. Vai haber troco en Cies, entrará en pista Núñez. Jesús Núñez. Supoñemos que sustituindo a Pelayo Suárez, a quen vemos moi agotado. É de supoñer que Miguel Méndez levará ao banco. Uzal, hai falta. Falta persoal de Pelayo Suárez. A terceira. E efectivamente Pelayo Suárez vaise ao banco. No, quen se vai ao banco é Paco Martín. Ibase directamente Pelayo Suárez ao banco. Tiveron o que chamar cando se ia sentar na silla. E agora Paco Martín vai solicitar o tempo, o cambio, que fora o que se sentara. E tamén se vai ao banco Uzal. Agora sí, Pelayo Suárez vai ao banco, que era quen tiña que sentarse, non Paco Martín. E producen os trocos. Entra tamén Smith e retírase Uzal. ...55-46... Lanzamento que non entra de Paco Martín. O rebote controlado por González. Covelo. Codesido, Ferreira.
Covelo novamente empareado con Paco Martín. Smith non entra, rebote Cadaía. 55-46, non é Cíes capaz de tensar un pouco máis esa corda. Agora tapón que lle colocaron a Cadaía. O árbitro, señor Barbero, indica que o último en tocar foi Maxi García. Esa é a última acción do tapón de Smith sobre Cadaía. Ferreira, Smith. Ferreira de 3. Non entra. Rebote Paco Martín. Owens. Cadaía consigue recuperar en extremis ese balón que xa se perdía. Maxi García. Paco Martín. Núñez, Martín, 9 segundos de posesión, Martín, Owens, lanzamento de Owens, non entra, rebote ofensivo Cadaía. Está espesísimo Cíes. Bueno, lo intentaron ali Hoop, Martín con Owens, non saiu, Ferreira no contraataque, canastra. O punto número 5 de Ferreira. O partido na segunda metade baixou moitísimo, 57-46. En casi 14 minutos que levamos disputados, o parcial é de 12-11. Da mostra do escaso acerto que están tendo os dous equipos. Ainda que evidentemente desto beneficiado a Clesa, que corre bastante mellor, e ademais servelle para aguantar a renda que leva no electrónico. Agora hai tempo morto de Vigo, porque a verdade é que o seu equipo está realizando unha segunda metade realmente desastrosa. Estamos jugando tranquilos, estamos jugando al límite, pero hay una cosa que dar, todo el mundo apunta el rebote, y correrlas. Si me paras un balón en medio campo es para jugar, no es para dar un pase. ¿Qué es lo que quiero decir? Párame el juego, ¿de acuerdo? No quiero correr, no paso. Te haces fuerte con el balón. No, una cosa, escucha. Si no lo veo mal para ti, quiero correr siempre, no te metes. Sigo corriendo, si no. Cuando tire no ir al tapón. Porque estamos para el mecunteado y está quedando incómodo. Voy a hacer falta y solo tapón de acuerdo. Bueno, se escoitaron, esa é a filosofía de Loureiro e está claro que ya está dando moitísimo resultado. Así ten que xogar, sobre todo Clesa. Primeiro porque lle vai ben no marcador e segundo porque non ten probablemente o seu home máis importante en pista que Manolo ayer. Aínda máximo anotador do seu equipo con 17 puntos. Quere xogar balón, xogar lento, que evidentemente sirvelle para manter a renda, que ahora é de 13 puntos favorable e encima recupera o balón. Ferreira. Covelo. Smith. Fai saltar a Owens, lanza despois e anota. 18 puntos. Xa é o máximo anotador do seu equipo. Leva 8 anotados nesta segunda parte desde na primeira. 61-46. Entrou no tempo morto Lucas Rodríguez, no equipo de Vigo, que foi quen recuperou aí balón. Owens, canastra de Owens, 23 puntos. Covelo, picando balón para Smith, lanzamento de Smith dentro. Está entregado Vigo a falta de 5 minutos para a conclusión do partido. Está entregado o conxunto vigués. Vaise Andrés Cadaía, entra na súa sustitución Juanjo Hernández. Paco Martín. Hernández, Martín, Owens. Lanzamento de Owens dentro.
Covelo. Codesido. Covelo. Smith, lanzamento de Smith, Saez, rebote Owens. Busca a Paco Martín, non hai velocidade agora en Cies. Núñez. Paco Martín vai entrar novamente en pista. Pelayo Suárez. Owens, quedouselle curto lanzamento, recupera de todos os xeitos Núñez. Lanzamento que non entra de Lucas Rodríguez. Covelo. Ferreira. Covelo. Hay falta. La falta personal. Dorsal número 6 de Paco Martín, será a terceira. Que se vai precisamente ao banco. Entrou na súa sustitución Pelayo Suárez. 3:39 para a conclusión do partido. Clesa 63. 50 Cies. Codesido. Aí tapón de Owens. Aí houbo pouco menos que de todo. Finalmente o que se sinala é balón de fondo para Clesa. Ferreira. Falta de Núñez. A falta de Núñez será a súa primeira falta persoal. Cinco faltas cometidas por Clesa, 6 por Cies. A verdade é que tampouco houve moita intensidade defensiva nesta segunda metade. Pero probablemente porque tampouco foi moi necesaria, porque ningún dos dous equipos se mostrou excesivamente perigoso no ataque. Agora falta persoal a segunda de Hernández. Covelo. Perfecto agora o pase de Ferreira para a canastra convertida por Carlos Alberto González, o seu punto número 4. 65-50, vale agora a canastra, hai falta de González. Vai xogo en esa liña de tiros. Anotó tamén adicional 28 puntos Owens. 65-53. Ferreira. Covelo. Codesido. Ferreira. Smith. 8 segundos de posesión. Ferreira. 4 segundos. O lanzamento non entra, rebote Owens. Busca Pelayo Suárez, estamos camiño dos dous últimos minutos de partido. Hai falta persoal de Covelo. A segunda. Bueno, é curioso, cometeu a primeira falta no minuto 18 da primeira metade e a segunda no 18 da segunda. Un feito que se repite con Juan Hernández do Cies. O que pasa é que este tamén cometeu dúas faltas no 17 da primeira a primeira e no 17 da segunda a segunda. Hernández, precisamente, que intentó ese lanzamento, non anotou. Núñez no rebote. Todos son penetracións, pasos.
Cies Vigo non encontra ningunha solución no perímetro e así é moi difícil gañar un partido cando Clesa está perfectamente cerrado nunha zona 2-3 de axustes en determinados momentos que lle dá un excelente resultado. A falta de Pelayo Suárez. Primeiro xogador eliminado do partido. A entrada nuevamente de Paco Martín. Na liña de tiro, cerrando primeiro Covelo. Si anota o segundo e primeiro punto de Covelo nesta segunda metade para un total de 13. 66-53. Un 45 para a conclusión do partido. Bonito movimento e bonito lanzamento de Lucas Rodríguez, pero para nada efectivo. Todo o contrario que o contraataque de Clesa convertido por Codesido. Eso foi falta clara. Non sinalaron os colexiados. Agora houve tapón na zona de Clesa. Ferreira, Codesido. Poideron ser pasos, non se pita nada. Canastra de Ferreira. Isto suele suceder cando, feito moi habitual nesta Liga EVA e tamén en División de Honor Feminina, cando os árbitros ven un partido sentenciado na recta final, pois debe ser que teñen prisa e non pitan absolutamente nada o que pasa, non sei que señor evidentemente tan descarado como que acaba de acontecer agora. O que pasa é que, bueno, hasta pode que se equivocaran, habría que ver a repetición. Pitan a falta de Smith. Desde o banco queixanse que Paco Martín aquí poderá ser mellor, foi quen empuxa primeiro a Smith, claro. Despois Smith empurra a Hernández. Isto se chama unha reacción en cadena, pero no que decimos, os árbitros están pensando máis xa na ducha e de coller o coche e volver a súa casa que no que se está xogando aquí. E evidentemente os árbitros cobran por pitar 40 minutos reais de partido de baloncesto, non os que eles creen que dura un partido. Último minuto, 70-54. Covelo. Smith non entra, balón Owens. Último tocar Smith. Segundo colexiado, señor Farpón. 70-54, 39 segundos para a conclusión. Owens de 3 a tripla. Aí está, 31 puntos Owens, máximo anotador do partido de longo. 27 segundos para o final. Ferreira en campo de ataque. A piques de roubar Cies. 17 segundos. 70-57. Smith. Covelo, Smith. 7 segundos de 3, Smith. Non entra. Rebote Ferreira, 3 segundos de 3. Tampouco entra. Sí, o palmeo de Fabian Smith. Final do partido, 72 puntos. 3 a Ferrol, 57 Cies Vigo. Unha moi mala segunda metade xogada polos dous equipos, non tivo nada que ver con respecto á primeira parte. Un partido, lembramos, que se iniciou con dominio do conxunto visitante, dominou no marcador ata o minuto 10. No Ecuador da primeira metade, empate a 21. A partir de aí, dominio do equipo de Clesa, que perdeu o seu mellor xogador na última acción do partido na súa primeira metade. Unha lesión grave de Manolo Ayer nun choque con Paco Martín fortuito. Fundimento de pómulo no xogador departamental que foi levado a unha institución hospitalaria. E a segunda metade, sen maiores problemas, non inquietou para nada o equipo de Cies. Controlou perfectamente o marcador o equipo ferrolán. O remate do encontro, 72-57 para Clesa,
Clesa que se coloca agora con 6 victorias, 5 derrotas, os mismos que ten Cies Vigo. Nada máis, señores. Un saúdo moi cordial desde...